Os resultados preliminares do Consello Electoral nicaraguano consideran que o Fronte Sandinista Liberación Nacional, dirixido polo actual presidente Daniel Ortega, alcanzou o 66,45% dos votos nas eleccións presidenciais celebradas en Nicaragua o pasado 6 de novembro, unha contundente e absoluta vantaxe de aproximadamente 40 puntos porcentuais sobre o seu rival máis inmediato, o liberal Fabio Gadea Pérez. Os comicios presidenciais nicaraguanos estiveron precedidos con unha forte polémica política interna en Nicaragua e incluso críticas dentro do exterior ante a presunta falta de transparencia do proceso electoral e unha serie de artiluxios xudiciais levados a cabo polo presidente Ortega para alcanzar unha nova presentación da súa candidatura presidencial e unha eventual reelección cando a Constitución nicaraguana proíbe esta posibilidade. Finalmente aceptado polo Tribunal Supremo en 2010 para presentarse ás eleccións, Ortega traballou consensudamente na súa campaña de reelección, principalmente tamén tomando en conta o apoio regional levado a cabo polo presidente venezolano Hugo Chávez, e principalmente a través dos fondos ALBA, que no ano 2010 achegaron a Nicaragua aproximadamente 500 millóns de dólares. A situación política interna en Nicaragua vamos a ser polarizada. Ata o momento o candidato opositor Fabio Gadea Pérez non recoñeceu os resultados. A Organización de Estados Americanos e a Unión Europea consideraron que existen certas anomalías no proceso electoral, principalmente pola prohibición de diversos do Consello Supremo nicaraguano de non presentarse e non posibilitar a presenza de observadores internacionais nun 20% das mesas electorais no país. Moi probablemente a reelección de Ortega sexa finalmente aceptada, pero isto aínda podería intensificar un clima de polarización política en Nicaragua que dificultaría un novo período de goberno para Ortega ata o 2017, nos próximos 5 anos, e que tamén estarían moi determinados pola implicación exterior por parte do presidente venezolano Hugo Chávez, e incluso a través da ALBA, que neste momento son factores de desenvolvemento socioeconómico sumamente importantes para Nicaragua. Tamén está, obviamente, a relación que terá un novo goberno de Ortega con Estados Unidos, especialmente en materia de leis de control de inmigración e de combate contra a criminalidade e a delincuencia, que dentro do contexto centroamericano resulta sumamente un problema de gran preocupación nacional e que afecta, obviamente, a saúde democrática e o progreso socioeconómico. Hai que resaltar tamén que ao mesmo día en que se celebraban eleccións presidenciais en Nicaragua, celebrouse a segunda volta electoral na veciña Guatemala, que levou a victoria do dereitista ex-general Otto Pérez Molina como novo presidente e que seguramente reforzará unha serie de medidas e políticas moi orientadas cara á seguridade nacional para o combate contra a delincuencia e a criminalidade organizada. Nicaragua amosa así un novo período. Por primeira vez é reelexido de forma democrática un presidente, neste caso Daniel Ortega, pero o clima de polarización, de constante conflito político, determinará en gran medida o seu segundo mandato presidencial. Tamén hai que tomar en conta as críticas realizadas por diversos países donantes de axuda internacional a Nicaragua, principalmente países como Suecia ou Dinamarca, que xa a partir de 2008, ante a preeminencia dos manexos políticos e judiciais por parte de Ortega para buscar unha nova reelección, criticaron obviamente esta persistencia reeleccionista de Ortega e incluso amosaron a posibilidade de que nun eventual novo período presidencial de Ortega os fondos de cooperación ou desenvolvemento levado a cabo por estes países se recortarían de forma sustancial. En todo caso, vendo a materialización da reelección electoral de Daniel Ortega como presidente de Nicaragua, confírmase a hexemonía política do Fronte Sandinista Liberación Nacional como principal actor e movimento político do país. Confírmase igualmente o liderado de Daniel Ortega dentro do FSLN e do escenario político nicaraguano, e amosase tamén unha situación de hexemonía do FSLN en diversos ámbitos institucionais e políticos do país. En todo caso, a pesar desta contundente victoria, as críticas sobre a transparencia electoral e sobre a saúde democrática do país determinarán moito en que medida se orientará o goberno de Daniel Ortega. Se buscará
unha maior concreción de intereses e políticas dentro do hemisferio, dentro do contexto centroamericano e principalmente cara a Estados Unidos, ou seguirá mantendo a súa estratégica relación co presidente venezolano Hugo Chávez principalmente a través da inclusión de Nicaragua dentro da ALBA. Un escenario non menos excepto de polarización e de posible violencia política a mediano prazo en Nicaragua que de alguna u outra forma determinarán a evolución do segundo mandato presidencial de Daniel Ortega e da Fronte Sandinista de Liberación Nacional.